Bos días a todos. Imos entón empezar esta xuntanza extraordinaria. Primeiro punto de orden do día, ata anterior. Se hai algún problema, pois corrixímolo, se non, pois probamos ata anterior, entón. Pasamos ao punto segundo, que é a aprobación provisional do Plan Xeral de Ordenación. Bueno, traemos aquí de novo, pois, para a súa aprobación provisional, pois, primeiro pexón que de Soutomaior. Como xa dixen naquel pleno que se celebrou en febreiro, porque hoxe, basicamente, repítese aquel pleno do mes de febreiro do ano 16, este está sendo un proceso, pois, de verdade que laborioso e quizás demasiado longo. Voltamos a traer a este pleno a nova aprobación como consecuencia das imposicións que nos plantexa a Consellería de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio da Xunta de Galicia. Ese requerimento da Xunta de Galicia abrangue cuestións de carácter xeral, cuestións de carácter normativo, cuestións de índole documental, cuestións de xustificacións e tamén cuestións de carácter de clasificacións de solo, inda que estas son as normas. Do documento que aprobamos hai casi un ano, ao de agora, os cambios no tipo de solo, que é o que máis importante de todo, a verdade que non son significativos. O que máis chama a atención destas exigencias son a eliminación de 3 chans urbanizables, 2 aquí en Soutomaior e un en Arcade, que eran terreos que xa nas actuais normas subsidiarias estaban como terrenos rústicos. E os que non era así, pois recuperan a clasificación urbanística inicial. Hai pequenas modificacións en algunha parcela de núcleo, e no que máis puxeron o acento a Consellería foi en temas de carácter xustificativo e temas de normativa, cuestións que quedan, esperemos, solventadas neste novo documento. Por lo tanto, estamos ante un novo documento que non contén cambios sustanciales daquel do ano pasado con respecto a aquel documento, e por este motivo non ten por que ser exposto. Así o poñen de manifesto todos os informes técnicos que temos, os informes xurídicos que acompañan este documento, e non afecta a calidade técnica do documento previo, do documento que aprobamos agora fai un ano prácticamente. Contamos, por suposto, este documento conta con todos os informes favorables do Servicio Xurídico, do Servicio Técnico, de Intervención e da Secretaría do Concello. Podemos volver a repetir todo o que repetimos xa naquel pleno de febreiro de 2016, porque prácticamente todo está vixente. Máis de 800 veciños consultaron aquel documento, se presentaron máis de 500 alegacións a aquel documento, das que máis a metade, máis ou menos, foron aceptadas de forma parcial ou total. Hubo máis de 5.000 entradas na web do Concello para ver o documento, e o que traemos hoxe aquí son as correccións impostas pola Xunta e que son de obrigado cumprimento, despois dun longo debate con eles. É unha cuestión absolutamente técnica, eses cambios que se produxeron, e hai dúas cuestións: ou se revisa o documento coas instruccións que eles nos dan, ou este documento non se pode aprobar. Por lo tanto, chegados a este punto e ante os cambios exigidos que nós creemos que son perfectamente asumibles, decidimos chegar ao final do camiño, que é a súa aprobación, que para iso a traemos hoxe aquí, sempre cando a Xunta de por boas esas correccións que o equipo redactor fixo. Este pexón supón un documento axustado á norma e, por tanto, esperamos que a súa seguridade xurídica beneficie tanto
á administración como a veciñanza en xeral, verdad? En definitiva, como xa dixen no pleno anterior, e podíamos estenderme moitísimo con respecto ao que falei naquele pleno, pero creo que sería repetirme, este documento adáptase aos requisitos fundamentais exixidos pola normativa aplicable para a súa aprobación provisional, según o propio equipo redactor e os técnicos municipales. E a última palabra sigue atendo a Consellería da Ordenación do Territorio. Xa digo, conta con todos os informes xurídicos técnicos de intervención en Secretaría do Concello, que iso é de alguma maneira o que nos dá a seguridade de poder traelo a este pleno no día de hoxe. E empezamos as intervencións concertadas. Tiña palabra? Sí. Ben, eu despois de escutar esta intervención, a pregunta, xa casi me pregunto, que facemos aquí? A culpa é da Xunta, que pintámonos aquí? Toda a responsabilidade da Xunta. A culpa da chapuza pola cal non se puido presentar a semana pasada é do equipo redactor. A culpa é dos funcionarios. A pregunta que me sai a min é: vos pa que estades? Esa é a primeira pregunta que vería a miña cabeza. Pero, bueno, eu, por tratar de levar un guión sobre isto, primeiro quero darlle a benvida e o agradecemento aos veciños e veciños que estades aquí hoxe. Nesta aprobación provisional, despois falaremos isto, de provisional, definitiva, desa confusión introducida a mantenta sobre as cuestións técnicas, pero quero darvos as grazas porque sei o que implica estar aquí hoxe, un venres, a 1 do mediodía, para tratar de aprobar un documento que afecta dunha maneira tan directa, dunha maneira tan sustantiva a tantos veciños e veciñas de Soutomaior. Por tanto, vai por diante o meu agradecemento a todas por estardes aquí, porque, en realidade, isto é unha mostra de participación tantas veces negada, e a que se lle poñen tantas trabas neste Concello. É unha mostra tamén de educación e de respeto que estades a dar, porque somos coñecedores de que moitos de vós tendes situacións gravísimas enriba da mesa e que esta aprobación supón perdas importantísimas para algúns de vós e, polo tanto, agradecer esa educación, ese respeto, esa participación que, temos que dicir, non se corresponde para nada nin coa actitude, nin cos valores que o equipo de goberno ven de demostrar en todo este proceso que se ben se prolongou, concordo co alcalde, sin que sirva de precedente, demasiado tempo, pero que todos podemos comprobar que foi un tempo exclusivo para o Partido Popular. Aquí non participou ninguén máis que o Partido Popular e, polo tanto, o que vamos a traer aquí non é un plan xeral de ordenación municipal para Soutomaior, é o plan xeral de ordenación municipal para e do Partido Popular. Por ir por partes, a mí gustaríame preguntar como se lle pode chamar a isto que temos en riba da mesa, se non é chapuza, se non é falta de transparencia, se non é desfeita, o feito de que a primeira vez que antes desta aprobación provisional definitiva que se nos deu a documentación, a primeira vez foi unha semana antes da primeira comisión, sí, unha semana antes da primeira comisión. Como lle podemos chamar? Se non chapuza, as declaracións que facía o propio alcalde na prensa. Non, demos ya con tempo. Aquí temos o informe de cando lle chegaron as exigencias da Xunta. Aquí o tendes. Neste informe consta a data que entrou neste Concello o 18 de outubro. O 18 de outubro entrou este informe por primeira vez no Concello. E non foi ata case 3 meses despois, unha semana antes da primeira comisión, cando a nós se nos pasa a documentación. O argumento que se deu despois na prensa, que non a nós, curiosamente. É dicir, digo porque estaría ben, non? Que se habla unha certa interlocución entre o que son os representantes da veciñanza e que non teñamos que estar enterándonos constantemente pola prensa destas cousas. Pero, o que se dicía, non, que se nos deu, como estivo Nadal polo medio, cando se chegou, pois que non se nos pudo dar incluso antes, non? A pregunta é, en Nadal, tivestes tempo incluso
para convocar dúas xuntas de goberno nun mesmo día, en Nadal. En cambio, para descolgar o teléfono, é dicir, representantes da veciñanza, está aquí o plan de urbanismo, para iso non houbo tempo. Se cando menos tanto traballo tivese unha concreción, mas desafortunadamente non é así. Como se pode chamar a isto? Senón falta de transparencia que esteamos aquí aprobando isto un venres a 1 do mediodía, no horario no que todas e todos os que aquí estamos deberían estar coas súas familias tratando de conciliar a vida laboral, a vida familiar, mas aquí a única vida que parece que se interesa conciliar é a vosa fronte a dos veciños. Outra cuestión, como se lle pode chamar a isto, se non xa non digo desfeita, seguramente tería outro nome, o feito de que na comisión hai 3 días díxosenos que o PXON se ia aprobar para a semana próxima. Para a semana próxima. Igual non tes comunicación cos teus compañeiros, pero bueno, se a melloras, enteraste destas cousas. Díxosenos nesa comisión que probablemente iba a ser en esta próxima semana. Pois ben, non só se nos puxo o venres, senón que ademais se apurou os prazos para traer aquí este documento ata o límite permitido pola lei. Recibimos a notificación pola sede electrónica xusto 48 horas antes de que este pleno fose convocada. O prazo apurado ata o máximo do que marca a lei sigue. En todo caso, bueno, máis sabe que sempre é un pleno extraordinario. En todo caso, eu creo que os veciños e veciñas deben saber, polo uso torticeiro que está facendo o grupo de goberno destas convocatorias de plenos, que no último mes, e teño que falar disto porque está supoñendo problemas moi serios para algúns compañeros nosos, se está facendo convocatorias sistemáticas en horario laboral a 1 do mediodía por parte do grupo de goberno. Convocatorias sistemáticas dentro do horario laboral a pesar de que saben que está ocasionando problemas. O que estamos mirando é un grupo de goberno que está empregando estas convocatorias dos plenos para atacar no persoal a oposición. Como se non se explica que despois de ter solicitado por activa, por pasiva e por perifrástica que nos sentemos e que negociemos un horario que nos poida vir a cada un de nós ben, pois que o Concello non atendese nin a primeira destas peticións, a ningunha. Nunca se atendeu estas peticións. Cantas veces solicitamos? En cantos plenos o pedimos? Pero que vai moito máis alá que iso. Eu vou vos ler para que saibades cal é a actitude que está tendo o grupo de goberno, e para poder empezar a falar un pouco do plan de urbanismo, te expresa. Non, ningún. Pero que a cuestión é que gustaríame que coñecerades cal é que coñecerades o feito de que o grupo de goberno sabe de sobra que o feito de convocar os plenos a 1 do mediodía está ocasionándonos problemas persoais. Pois ben, a pesar de que o saben, na última semana convocouse a 1 do mediodía todos os plenos, e vos leo un correo electrónico que enviei á secretaria do Concello explicándovos iso a raíz dun debate similar que tíamos estes días. Leo textualmente. Como vos dixen onte, temos 2 compañeiros que están asumindo serios riscos no traballo para poder asumir os plenos no horario actual. Nos 2 casos teñen pedido día de tempo, permiso o cambio de turno. Onte, sinalaron que nas empresas non entenderían un novo cambio de turno a tan poucos días. Nalgúns casos, mesmo se sinalou que tan só con pedir ese novo día podería ter problemas máis importantes. Ben, ante esta situación que dificulta que os representantes dos veciños podamos estar aquí, cal foi a resposta do grupo de goberno? Convocar as comisións a 1 do mediodía. Seguir convocando os plenos a 1 do mediodía. Puxemos en riba da mesa incluso datas alternativas para isto, mas parece ser que por parte do grupo de goberno non hai vontade. Isto, insistimos, está traendo consecuencias serias para a veciñanza. Eu
honestamente, e vos lo volvo a pedir, xuntémonos e falemos disto. Non son horas nin para que os veciños teñan que estar aquí, nin sobre todo son horas, nin son tempos, para que un grupo de goberno empregue estas prácticas para atacar, insisto, no persoal, ás veciñas. Sabiádelo e aínda así vos deu igual. Afortunadamente, somos diferentes, non somos todos iguales. Xa dicía a canción aquilo de Miñemero, verdad? Nada vos queda por facer, a vosa teima fai crecer a nosa loita. Entón, polo tanto, nós aquí estamos, algúns están aquí xogando o seu posto de traballo, os veciños están aquí dando unha lección que non deu o goberno, e polo tanto, a nosa intervención a hora de valorar o Pexón, eu quería un poquinho distinguir tres partes. Despois, nas réplicas, contrarréplicas, creo que poderemos entrar un poquinho máis polo miúdo, pero creo que hai tres partes que debemos estar aquí. Primeiro, que o que imos aprobar hoxe, nesa primeira parte. A segunda, como chegamos ata aquí. Sei que este é un paso que se quería obviar, non ten sentido repetir, pois eu sí que creo que hai cousas que hai que refrescar, porque reflicten un xeito de actuar. Eu creo que é moi importante que os veciños o sigan mirando. E despois facemos unha perspectiva xeral deste Pexón con o noso posicionamento. Por lo tanto, estamos aquí para aprobar o que se chama un plan xeral de ordenación municipal, que, na nosa perspectiva, nin é plan, non planifica nada. A prova de que non planifica nada é a chapuza que vimos de presentar a semana pasada, na que o grupo de goberno, coas persoas, que hai dedicacións exclusivas, persoas que, bueno, que teñen unhas funcións de goberno, nin sequera se molestaron en ler o documento que trouxeron ao pleno. Pero que tiveron que ser os grupos da oposición os que detecten os erros que fixeron que se tivese que retirar o pleno da orde do día, o punto da orde do día do pleno, e o que deixou ben as claras que este documento non podía ser traído a pleno sin que sequera os grupos de goberno vos molestasedes en lelo. Non é un plan que non planifica. Chámase plan xeral, mas curiosamente nós moito nos tememos que este plan non obedece o interese xeral. Moi pola contra, creo que ten moito máis que ver co interés particular. Creemos que é un plan que non ordena. Plan xeral de ordenación que tampouco ordena, que moi pola contra, no mellor dos casos non fai senón consolidar o caos e algunhas das falcatruadas feitas nos últimos tempos. E plan xeral de ordenación e municipal, mas curiosamente, aquí só participou o PP. Non hai participación da veciñanza, non hai participación dos colectivos, ou avances. Polo tanto, nin plan, nin xeral, nin de ordenación, nin municipal. Falábamos antes de que o que aquí estamos a traer unha aprobación, unha nova aprobación provisional. É certo que hubo determinados cambios normativos que fan que a aprobación definitiva, ou como se adoita chamar, antes de un visto e prace, pois sexa dada pola Xunta. Pero non nos engañemos e non manipulemos. A Xunta só aproba aquilo que se remite dende este Concello. Por lo tanto, non esteamos aquí a decir se o aproba. Pero estamos a decir aquí que non, que isto é cousa da Xunta, que nos aquí pasábamos por aquí, e que nos aquí nin pintamos nin cortamos. Non. Non. Isto é un plan que se elabora por parte do grupo do goberno do PP, que se encara con determinadas casuísticas, e que despois se envía por parte deste goberno a Xunta para que se aprobe. Polo tanto, enviádelo vos. Como é? Entón non digamos que é la Xunta. Non é que é la Xunta, non. Aquí hai unha responsabilidade política. Entón isto obedece a un criterio político, no mellor dos casos, e a unha determinada circunstancia. Polo tanto, hai que decir tamén que esta é a segunda aprobación provisional despois deste informe. Eu sei que hai... Despois, se queredes, falamos de informes tamén. Estamos consultando algúns especialistas en ordenación do territorio, que o que nos din, que este informe que é absolutamente demoledor para o que se fixo, pero que, ademais, a cuestión é que isto é a prova de que o grupo de goberno tratou de mandar este Pexón á Xunta sen que, para tratar de aprobalo, pois pola porta de atrás.
aquí o bendito, aquí na resolución se nos di claramente que resolvo pois non outorgar a aprobación definitiva. O intento do goberno foi, tras aquela aprobación provisional, foi que estivese aprobado xa no día de hoxe. E quen se enteraba disto? Ben, polo tanto, a situación na que estamos agora é esa. Aquí estamos a traballar, a tratar unha aprobación provisional, máis que se poñan como se poñan, vai ser a última vez, agás que continuemos coas chapuzas as que nos tenga feitos o grupo de goberno, que será a última vez que este pexón pase polo pleno e que, polo tanto, os veciños teñan opción de estar aquí. Como chegamos hasta aquí? Aquí, farei un percorrido moi rápido, o máis rápido que poida, por como se chegou. Estábamos na actualidade, algúns cambios con as normas sociais nos anos 80, nos anos 90 tratouse de facer un novo plan de urbanismo que este grupo de goberno tirou abaixo unilateralmente, e tirou abaixo xusto porque ademais coincidiu naquel momento no que empezaba a burbulla inmobiliaria. Este concello medrou de maneira caótica en moitos casos ata a situación na que estamos agora, a burbulla inmobiliaria, e, curiosamente, non é hasta que remata esa burbulla inmobiliaria cando, voilá, despertamos e se nos di que, pois igual Soutomaior precisaba ser ordenado. Pero é tamén sintomático que, ante a aprobación provisional, e a pesar, isto podese comprobar na prensa moi facilmente, de que estivemos solicitando que se nos pasase a documentación dásenos 3 días antes da aprobación provisional. E entramos xa nese segundo paso, que é a aprobación provisional definitiva, na que estamos agora, na que, e isto creo que é importante que o saiban todas as veciñas e veciños, se nos dicía que sí, que a xente iba a participar, que non fixemos avances, non nos xuntamos con ningún colectivo, non nos xuntamos cos grupos da oposición, pero sí, a xente ia a participar. E como ia a participar a xente? Coas alegacións. Ese era o que se nos decía. O cal xa isto é fantástico, verdade? É como este dicirlle que a maneira de facer que aquí hai xustiza porque me podes denunciar. Non, non. Eu creo que as alegacións é para aqueles casos onde non se pode producir acordo, que debe habelas, por suposto. Pero creo que hai todo un traballo previo que non se fixo. Pero a cuestión é que se nos dixo que a maneira de participar a veciñanza ia ser a partir das alegacións, e alguén, algúns dos que están aquí, que seguramente fixes algún, tiveste resposta a algunha das alegacións presentadas. Cantas veces solicitamos por parte do grupo de goberno que se respondese a estas alegacións? Mais alá de cuestións técnicas, que sei que me argumento, pero as pode haber despois. E a cuestión é, sabes por que non se respondeu a estas alegacións? Por unha cuestión, primeiro, de fondo. Nunca se pretendeu que a veciñanza participase. Tratou de aprobarse este pexón pola porta de atrás e que canto menos ruído, mellor. Nunca se pretendeu, e mentistes. Mentísteslle aos veciños. Dixestes que ian participar en alegacións, que entendería que se despois se responderían, pero este pexón foi enviado á Xunta para ser aprobado definitivamente sin que se respondese ni unha sola das alegacións. Claro, o argumento do goberno é vámolas responder despois. Sí, señor, todo un exemplo de participación. Cando xa non hai nada que facer, respondemos vosas alegacións. Chapó. Supoño que iso é o concepto que vos teredes de participación. Eu permíteme que vos diga que iso é algo que ninguén entende como participación. En todo caso, as alegacións, que o que pasa? Despois os números é que, claro, cada quen presentos como quere. Non. Perdoade, viñamos de ver que nos dice que case a metade das alegacións, viña a tirar agora, foron aprobadas, digo para que nos demos conta de que a veces a linguaxe é perversa, non? Foron aprobadas total ou parcialmente. Vou a facer a mesma lógica que a ti. O 70% das alegacións foron denegadas total ou parcialmente. Sí. O que se nos poñemos así, a tratar de manipular os datos, pois podemos facer todo. Pero eu pido seriedade e rigor. Porque non foi así. Vamos a ver, temos que a metade das alegacións foron denegadas, 50%. Temos un 20% máis
que foron aprobadas, denegadas, como se queira chamar, parcialmente. E temos un 30% que si foron admitidas. Esa é a realidade. E non estou dicindo que está aquí. Está no propio plan de urbanismo porque estamos tratando de manipular os datos para decir que a metade foron aprobadas total ou parcialmente. Non, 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 claro. O que pasa é unha forma de presentar os datos que evidencia as vosas intencións. Que é non clarificar nada, tratar de continuar nesta cerimonia de confusión para que a xente saiba medias verdades que é o mesmo que as medias mentiras. Entón, polo tanto, seriedade, por favor. Polo tanto, só unha de cada 3 alegacións foi aprobada na súa totalidade. E despois tivemos que ver como o labor de información que se debe presupoñer a calquer grupo de goberno, pois que brillou pola súa ausencia. É dicir, nos pedíamos outro día, bueno, iso falaremos despois sobre a nova exposición pública, pero é que tivemos que ver cando o BNG estaba facendo o traballo que lle correspondería facer ao grupo de goberno, que é, cando menos, informar a veciñanza, cando menos iso, cumplir con ese rol, que para iso cobrades, para iso sodes goberno, que vos non o fixestes, é que tivemos que ver como o Partido Popular, como a Consellería de Educación, nos denegou o colexio público para dentro inteiro para facer un acto de información ao pexón nunha actitude que non hai precedentes. Non hai precedentes. Xa sei que iso tampouco foi culpa vos, foi a Consellería, xa incorporamos outro máis os que non teñen culpa. A Consellería, o equipo redactor, a Xunta e os funcionarios. Vamos incorporando. Vos inmaculados, como sempre. Pero ben, resulta que a Consellería do Partido Popular nos negou a posibilidade de facer un acto nun lugar próximo aos veciños. Por certo, seguimos agardando a solidaridade do grupo municipal ante iso, seguimos agardando. Porque, en todo caso, imos ver, nunca se negou un acto. É que hai actividades do Concello, e o Concello somos todos, goberno e oposición, todos. Actividades que nos facen, na que o alcalde entra directamente nas aulas. E nos parece perfecto. Nos parece perfecto. En todo caso, que non pode ser que, cando están facendo o Concello, somos todos uns labores, sí, pero cando é oposición, se proíbe nun acto de censura, pero de verdad, propio de outros tempos, Se aquí houvese un mínimo de sentido democrático, como grupo de goberno, debería derreterse vos a cara de vergonza e chamar inmediatamente ao xefe territorial. Se houvese un mínimo de sentido democrático. Mas non, parece que non. E xa, por último, manifestar que, bueno, como é evidente, nós, lóxicamente, somos contrarios a este plan de urbanismo por todo un proceso que se veu dando, polo que insistía, porque é un proceso, sobre todo, escuro, sen participación, sórdido, incluso, en algunhas cuestións que se poden ver, que despois falaremos dela, nos planos. E que, polo tanto, o noso voto vai ser contrario. Xa deixamos na comisión e así seguimos manifestando agora. Este pexón impón un modelo de vila dormitorio para Soutomaior. E nós, evidentemente, non podemos compartir ese modelo. E iso non é algo que digamos nós. Non o dice o BNG, non o dice Mario, non. Iso ben reflectido de maneira clara, nidia, na propia documentación que traedes vos aquí a presentar. Na memoria informativa, dice literalmente na páxina 8 da memoria informativa: compre destacar que Arcade foi paso obrigado entre Vigo e Pontevedra, na actualidade, pola cercanía a ambas cidades, se consolida como alternativa residencial permanente. Este factor incide no desenvolvemento da construción de vivendas principais, segundas vivendas, vivendas de inversións. O municipio, que atesa pola posición estratégica debido á consideración de lindeiro, con Pontevedra, proximidade con Vigo, constantemente vaise facendo un modelo de concello que é o modelo de vilas dormitorios. Nós, evidentemente, non compartimos ese modelo, porque entendemos como un modelo nefasto para un sector fundamental, se reflexa na memoria, que é o sector de servizos, onde a xente ven dormir aquí, pero en cambio fai vida fora. Hai algún caso, pois o do alcalde, que vive fora, en cambio despois ven traballar aquí, pero bueno, unha excepción, non é a regra. Polo tanto, nós non podemos participar dun modelo de vila dormitorio.
Entendemos que un pexón debe reflexar tamén que tipo de concello se quere, e aquí isto non aparece por ningures. Queremos un concello industrial, queremos un concello volcado co sector primario, un concello mariñeiro, un concello vencellado ao turismo. Que concello que queremos? Entendemos que aquí o único modelo que se reflicte é un modelo de vila dormitorio, e ademais que hai cuestións lesivas incluso para algúns dos intereses que temos aquí, por exemplo, co sector do mar. Hai unha alegación do Concello de Pontevedra que eu creo non está resolta con respecto a depuradora, e con respecto a que a depuradora que temos non aguantaría o incremento de poboación que se mantén no pexón. Claro, hai un informe positivo de Augas de Galicia, pero hai unha alegación que eu creo que os números son incontestables. Verémoslo despois falaremos disso, se tendes a ver. Entendemos tamén que un concello que nace morto, que é un pexón que nace morto. O sea, nace, como sabedes, froito dunha transitoria que se permite por unha actualización da LOUGA que nos entra a presa agora, o grupo de goberno. Entra a presa coas actualizacións da lei do chan. É curioso, porque estivo no Queixóns durante anos e houve que facer 3 actualizacións as LOUGAs. Durante anos estivo ali. Algúnas de 20.000 euros, outras de 20 non sei cantos. Ali están, os informes que se poden ver, actualización tras actualización, gastando diñeiro dos veciños e sen que nada se fixese. Claro, eran outros tempos, igual non interesaba ordenar daquela. E, polo tanto, entendemos que, ademais, que é fundamental, é un pexón que non responde ás necesidades da veciñanza. Por que? Constrúese sobre o existente. É dicir, é un pexón no que, en moitos casos, para o que se pensou foi para quitarnos algún problema de enriba, pero en ningún momento para ordenar o concello. Para que puderamos ter un concello de futuro e un concello con posibilidades. Non se abren trazados, non se desenvolven os núcleos con criterios claros. En Soutomaior, por exemplo, a ausencia dunha praza que vertebre Soutomaior e que funcione como núcleo aglutinador de todos os barrios é alarmante. É alarmante. É unha necesidade que eu creo que detecta calquera veciño que se preocupe mínimamente por ter este concello ordenado. Que en Soutomaior exista un núcleo que sirva como eixo vertebrador de todos os barrios da contorna e que nos permita vertebrar de algún xeito o concello é alarmante. Pois ben, é unha necesidade que todos os veciños coñecen e nin sequera se contempla esa posibilidade no pexón. No caso de Arcade é diferente, perpetúase o caos. Perpetúase o caos. Entón, ali, simplemente, o que se fixo foi ir máis ou menos polo que ia, nalgúns casos facer algunha gamberrada que outra, e despois poñer naqueles sitios onde era conflitivo existente. Con cuestións, as edificacións existentes, que eu creo que hai un criterio serio, é dicir, perxudicando a persoas que cumpriron a lei. É dicir, se nun edificio que se deron máis alturas das permitidas e noutros se deron menos, ao final, se poñemos a edificación existente, a quen se está beneficiando é aqueles que cumpriron e perxudicando aqueles que non. En todo caso, un criterio debería estar claro. Creo que non o é. Entendemos que outras cuestións deste pexón é que non fixa poboación no rural. As condicións para construir e para edificar en moitísimas parcelas do rural son leoninas. E despois falaremos de algunhas modificacións que se fixeron e que menos mal, que menos mal que se fixeron. Eu, simplemente, para que vexades que non é algo que nos inventemos nós, pero simplemente creo que o propio equipo redactor do pexón manifesta a súa sorpresa, xa non sei do parte do grupo de PNS aficionado, do goberno, pero porque houvese un certo desleixo con respecto a estas condicións leoninas que non sei se fomos pola serra por los barrios é algo que chamaba moitísima atención, pero dicen eles directamente, tamén compre resaltar o escaso unilio interés e alegacións sobre cuestións de carácter xeral, agás algunhas presentadas por técnicos que traballan no Concello ou polo Grupo Municipal do BNG. Dícese no propio informe que se ven a traer aquí. Dicir, que ten que ser outra vez o BNG quen faga un traballo que eu creo que lle correspondería ao grupo de goberno. E por ir rematando, despois continuaremos, é un pexón que provoca indefensión á veciñanza. Aquí falábamos de que, bueno, o concepto, a palabra chave, verdad, que é cambio sustancial. Ese é o concepto xurídico que estamos
bueno, pois uns a defender un xeito ou doutro. Nós instamos o Concello, consultando con algúns técnicos, e dicimos que os informes que hai, todos os informes, por tamén, son, cando menos, interpretables. Entón, nós estamos dispostos a elaborar tamén información dese tipo se o tendes a ben, mas, lóxicamente, non parizando este pleno, na que se demostre esa marxe de interpretación que existe. Entendo que non o teredes a ben. Pero a cuestión é que, cando menos, en termos de percepción, a ver, que exista un concello que estaba nun modelo urbano marcado, por exemplo, pola presenza en todo o concello dunha figura como era dos espazos libres privados que afectaban a boa parte do núcleo urbano e que esa figura desapareza de todo o concello, pois se non se chama, se iso non é un cambio sustancial, pois bueno, que vexamos, independentemente de que isto sexa positivo ou negativo, que o noso xuizo creo que sí que requería unha revisión, o sea, pero, en todo caso, é un cambio sustancial ou non é? Non, que existan, que os fondos de edificación se incrementen, algo que tamén creemos que debería ser posible, facer alguna alegación fixemos nese sentido, entendemos que tamén é un cambio que afecta a estrutura do propio concello. Núcleos como a Pedreira, en algún aspecto pasa a ter a calificación de urbana a ser un núcleo rural. Ti mesmo dixeches, desaparecen urbanizables, mas son todo, esas cuestións son menores. Mais sobre todo, eu creo que hai unha cuestión, que é que os cambios sustanciais, máis alá de que se establezan legalmente ou non, hai unha cuestión que é moito máis importante que iso, que é que lle afectan aos nosos veciños. Iso é importante. E non hai nada, non hai ningunha lei que proíba facer unha nova exposición pública. E, por lo tanto, por que non se fai? En aras desa participación que sería. Non hai nada que impida, por exemplo, neste tempo, colgar o plan de urbanismo na web. Motivar a participación. Por certo, falabas das 5.000 visitas cando foi da outra vez. Eu aseguro que 1.500 fixéronse máis ou menos dentro dos nosos ordenadores, mentre estivemos axudando a veciñanza a facer alegacións, que, por certo, estivemos facendo cálculo igual un 25% delas. Por lo tanto, bueno, despois seguiremos disto, porque eu entendo que é algo extenso, grosso, é moi difícil de condensar, pero eu o que sí que creo que, lóxicamente, o noso voto vai ser un voto en contra. Un voto en contra a este plan de urbanismo, primeiro, porque este plan de urbanismo non é o plan dos veciños de Soutomaior, é o plan de urbanismo do PP. Segundo, porque é un plan que se vai aprobar dunha minoría en termos de representación contra unha maioría. Xa o dixemos varias veces, pero hoxe por hoxe o grupo de goberno representa a menos veciños que os grupos de oposición. O grupo de goberno está avalado por 1.920 votos fronte aos membros da oposición contrarios a este pexón, que estamos avalados por 1.980 votos. A legalidade, alguén a cuestiona? Non. Gobernades grazas á lei electoral, a lei electoral decidiu que vos, a pesar de ter menos votos que oposición, gobernarades con maioría absoluta, pero eu creo que calquer persoa que teña un mínimo de sentimento democrático e un mínimo de sensibilidade de respeto cara a veciñanza, ante esa situación, debería leválo, cando menos, a sentarse e falar. Mais o grupo de goberno que fai sistemáticamente pasar o rodillo, e non só pasar o rodillo, senón que incluso poñer paus nas rodas para que os membros de oposición teñamos problemas, incluso no persoal, para estar no pleno. E por último, eu creo que non hai concello no mundo que teña futuro cando hai unha parte que goberna contra outra. Nós facemos un chamamento ao consenso, facemos un chamamento a que nos sentemos, estamos aínda a tempo, e nós estamos dispostos a colaborar como sempre o estivemos e como sempre amosamos a nosa colaboración. Sí, Agustín, o que pasa é que ti entendes a colaboración coa sumisión e nós non nos sometemos, nin a ti nin a ninguén. Os únicos aos que Venega se somete é o pobo de Soutomaior. Por lo tanto, sí, sempre estivemos.
Outra cousa é que ti non o queres entender así. Por lo tanto, insistimos, estamos a disposición de chegar a acordos, estamos a disposición de tratar de aportar en todo o que se poida. Lóxicamente, o que non imos aceptar de ninguna maneira é que o grupo de goberno impoña e trate de introducir pola parte de atrás medidas que nós entendemos son moi perxudiciais para os veciños. Ningún concello ten futuro se se ordena, como vos decía, dunha parte contra outra. Iso non é máis que un síntoma de decadencia. A mesma decadencia que está a padecer o grupo de goberno do Partido Popular. Nada máis. Por a miña parte, dicir que nada cambiou dende a primeira vez que nos reunimos por isto, que como ben decíades antes, xa vai facer un ano. Xa daquela dende a oposición puxemos todos os problemas que había neste PSOE e sigue habendo os mesmos problemas. Sei que estamos condenados, como dicía Manu, a unha vila dormitorio. Por lo tanto, non me queda máis que, evidentemente, refrendar as palabras que dixo Manu, porque a exposición é tal cual. Tanto na exposición do PSOE como os problemas para o pleno, como os problemas das convocatorias, como os problemas para a hora dos plenos. O meu voto vai ser totalmente en contra deste PSOE. Nada máis. Bueno, pois escoitamos todo o que por suposto. Home, non esperábamos outra cousa, por suposto tampouco. Porque, hombre, sinceramente, un PSOE é o que toda a oposición quere ter. Pasa en todos lados, non pasa sobre o maior solo, pasa en todos lados. É dicir, é un xoguete fácil de manipular, fácil de que eu pido o mesmo respeto que pido para o grupo. Sí, totalmente de acordo. É dicir, pois todos os partidos políticos que aproban un plan xeral, por suposto, que pasa por isto, porque non hai outra forma, non hai, eu non conozco un plan que fose basicamente pois, que non tuvera este tipo de oposición, de decir que todo está mal, de que todo está das gamberradas, porque a mí me gustaría esas cousas, as gamberradas, que sea o plan do PP para os do PP, para esas cousas a veces hai que dicilas, hai que leválas cando un cree que hai algo mal feito e que hai algo de gamberradas nun documento destos, está ben denunciarlo no pleno, pero eu, se sei que hai gamberradas nun documento destos, levaríaos a outro lado, non? É dicir, a outro lado donde precisamente pois, alguén tomara unha decisión importante. Iso é dicir, gamberradas, os do PP, Isto é vello todo, isto todo é vello. O Bloque presentou efectivamente 16 alegacións, das cales 10 foron aceptadas, me parece, 6 foron, non sei se rexeitadas, pero todas foron basadas efectivamente en normativa, non? Normativa, cando temos que presentar un plano xa hai a cousa se complica. É dicir, cando hai que presentar un plano e presentar aquí queremos unha plaza, aquí queremos... Entonces, claro, porque fan falta planos e os planos teñen parcelas e as parcelas teñen propietarios e claro, e eso ao final pois é moi fácil presentar e de falar de normativa, do que nos gustaría, dos que... pero cando hai que propoñer nos quedamos polo camiño, non? É dicir, aí xa, claro, xa non é tan fácil, pois xa hai que poñer ollos ás parcelas, xa hai que... xa podemos falar de circunvalacións, podemos facer de plazas, podemos falar de moitísimas cousas, pero claro, é que os plans xerales, a parte de pintalos, teñen que ter tamén detrás, unha sustentabilidade económica. É dicir, todo o que vai reflexir, sí, claro, ten que ter un informe de intervención que ten que ser, claro, todo o que se pinte no plan tense que poder facer. Eu pinto, pero ten que ter detrás un informe de intervención que diga que efectivamente eso se vai poder facer nun período de tempo determinado, porque pintar é moi fácil, todos podemos pintar o que nos dé a gana.
pois cada un ten a súa idea, claro, de que se te dá dormitorio, de que se te dá... Non vamos a negar que estamos entre Pontevedra e Vigo, e estamos cerca de Pontevedra e estamos cerca de Vigo, e eu estou encantado de que a xente veña a vivir a Soutomaior. Estou encantado de que a xente veña a vivir aquí, porque por algo será. Por algo será. E, polo tanto, eu creo que se chamas Villa Dormitorio, Villa... Bueno, pois... Vale, seguramente moita xente da que veu a vivir para o noso povo estará encantada cando veu a vivir para aquí, verdad? Eu non entro no tema de... Estamos sempre coa transparencia, co tema de... Este plan, mira, non é que fora exposto, é que está permanentemente exposto. Aquí seguramente hai xente que veu a ver, algunha veu a ver como as súas alegacións como están, e nadie lle denegou a máis mínima información e saben como están as súas alegacións. É certo, é certo, é certo, é certo. E, polo tanto, digo que é un plan que está permanentemente exposto. É dicir, aquí todo o mundo que quixo, veu a ver a súa parceliña, porque ao final é o que lle importa a todo o mundo, lóxicamente, como está a súa parcela, e a todo o mundo se lle explicou como quedaba a súa parcela, todo o mundo que quixo vir a virar. Ningún problema. Non se escondeu nada, en absoluto. Non se escondeu nada. Pasa que esa cousa de que queremos esconder pola porta de atrás, iso é que non temos ningún interés. O que temos interés é aprobar un pexón para este Concello. Iso sí que temos interés en aprobar un pexón. Pero un interés personal, ningún tipo de interés personal. Ningún. Porque se houbera intereses personales, como che digo, eu me collería o pexón e me lo llevaría a outro lado. Lo denunciaría inmediatamente. Pero inmediatamente. Se vexo que hai golfadas nun pexón. É que sería o primeiro se estuvera na oposición. Mas que é gratis decir que hai golfadas. É gratis decir que é pos do PP, é gratis que é decir que é pos amigos. Claro, eso, claro, decimos o que dá e despois, bueno, vale. Entonces, hombre, eu creo que isto é máis serio, e eu entendo que podemos facer frases, podemos querer quedar ben con moita xente e queremos, pero, hombre, a legalidade temos que vamos a ver, nós somos tontos, ou que? Nós, é dicir, non, pregúntomo eu, se nós somos tontos, é dicir, para nós non sería muitísimo mellor ter a todo o mundo contento. Digo eu, é que, vamos, é que a min me gusta enfrentarme coa xente. E a min me gustaría ter a todo o mundo contento, claro que sí, e as alegacións se van a contestar. De feito, hubo alegacións que se mandaron, claro que sí, todas, claro que sí, se van a contestar todas. De feito, algunhas alegacións que foron algunhas alegacións que foron á Xunta, pois nos aceptámonos, eles denegáronos, e ao revés, unhas que nos denegamos, pois eles aceptáronos. E, polo tanto, se nos contestamos alegacións, pode que dispois o que contestemos nós non sea o correcto. E, polo tanto, pois, a máis é o que marca a lei. Se é o que marca a lei. Ti podes falar con compañeros teus, non falar con teu compañero de Carballo, por exemplo, e goberna o Bloque dende hai moitos anos. Hai moitos anos. Pregúntalle. Que? Moi ben, ademais. Moi ben, pois, que che sirva de exemplo, fala con el. Pregúntalle como fixo o Pexón. Pregúntalle se someteu a información isto que estamos facendo hoxe. Pregúntallo. O de Pontareas, que tamén debe ser teu amigo. Non o coñezo. Pregúntalle. Non, xa sei que non o coñeces. Sei que non o coñeces. Non sei se é do Bloque, creo que sí, de Pontareas. E o de Carballo tamén. O alcalde, dices, non? Pois faz exactamente o que estamos facendo nós. Exactamente. Hombre. Mira, un dos do equipo redactor precisamente, pois, creo que pasa bastante por Carballo. E, polo tanto, bueno, claro, eu entendo que ti queiras que nos fagamos unha cousa e noutros sitios onde gobernantes vos fai outra, o mismo, pero vos queres que sea distinto aquí, que ali. Mira, nós respetamos a legalidade, e a legalidade é esta. Informes sectoriales, informes
de todos os do xurídico, informe técnico, informe de intervención, e iso é o que nos dá, e por suposto beneficiando o máximo que se poida pois os nosos vecinos, sempre. Oi que nos temos algún interés, é que sería absurdo, é dicir, desde o punto de vista político, xa non digo desde outro punto de vista, é que desde o punto de vista político, é dicir, é que vamos, o que pasa é que claro, non sempre se pode facer todo o que se quere. Iso é evidente. Pero, bueno, en todo caso, por suposto que non temos a mesma visión. Nós, por suposto, queremos chegar ao final despois de tantos anos, queremos chegar ao final deste proceso e como estamos, desde o punto de vista legal, pois, capacitados, así o vamos a facer. E, polo tanto, non teñades dúda de que o que non podemos estar é con normas subsidiarias e plan xeral máis tempo, porque isto non dá para máis. Quer dicir, o que non podemos estar dando licencias con normas subsidiarias tendo un plan xeral aprobado provisionalmente. Isto non se sostén e non se pode alargar no tempo porque non se sostén. E, polo tanto, eu creo que a isto lle temos que dar definitivamente, temos que chegar ao punto final con que a Xunta é que dices que non, é que a Xunta é que o que nos mandamos é que a Xunta claro que nos corrixe cousas, pero non a nós, é a todo o mundo, é que non hai plan provisional que vaya a Xunta e que se aprobe definitivamente sin corrección. Dices que é demoledor, pois a mí me dicen que este é moi light comparado con outros, pero moi light, hombre. Vos tendes moitos amigos técnicos e, bueno, nós tamén. E eu, por suposto, non xogo a ser xurídico, non xogo a ser xurídico. Eu, paixo están os xurídicos, paixo están os abogados, e o noso xurídico, que o informe xurídico é a petición da secretaria municipal, pois diceo moi claramente, é dicir, diceo moi claramente, non é que o diga ela, é que o dicen sentencias que hai por aí que non ten que ser exposto este documento, porque ademais os cambios foron mínimos. No tipo de ordenación que aprobamos anteriormente, estes son absolutamente mínimos. E, por lo tanto, non son sustanciables. Hai unha sentencia do Tribunal Supremo de 4 de maio de 99 que dice ese trámite das cuestións solo é necesario cuando el trámite de aprobación definitiva del plan se introducen modificaciones en él con respecto a lo que fue objeto de la aprobación provisional, que supongan una modificación esencial en la concepción, desarrollo y finalidades del plan provisionalmente aprobado. En dicha sentencia no se consideran como modificaciones esenciales las relativas a exclusión de suelo urbano de terrenos comprendidos en planes parciales, que non sucede. Nueva delimitación del suelo urbanizable programado, modificación del programa de actuación, adecuación, estudio económico e financiero, elaboración de... É dicir, moito máis amplio do que aquí se está facendo. É dicir, iso comparado con isto que pon aquí, coas modificacións que se fan aquí, son absolutamente... Pois hai outro do Tribunal Supremo do 2004 que dice: haberá de acudirse a la información pública cando no documento a aprobar provisionalmente se produzcan unas transformaciones que por su entidad, relevancia y características han desnaturalizado el modelo inicialmente previsto, cousa que non sucede aquí baixo ningún concepto. Vamos, baixo ningún concepto. Véxalo por onde o vexas. E tamén establece a necesidade de sometemento do trámite naqueles supostos de variación xeralizada de edificabilidade en todos os ámbitos de clasificación do solo que desnaturalicen o modelo de crecemento previsto inicialmente facendo unha reconsideración xeral dos criterios de ordenación, cousa que non se dá aquí nin por asomo, vamos. E, polo tanto, eu creo que está claro o que di o informe xurídico. E acaba dicindo, en calquera caso, non establecen variación na concepción do modelo territorial adoptado na fase inicial
non podendo falarse dunha modificación sustancial da concepción, desenvolvemento e finales do PEXON a resultas das novas correccións introductivas, xa que logo non se entende precisa a apertura de novo trámite de información pública previo ao sometemento de nova aprobación provisional do documento. Dice, eu non son xurista, non son abogado, pero que fai o informe desto algo debe ser. E, polo tanto, eu creo que podemos xogar a ser o que non somos, eu non, desde logo, e, polo tanto, fíome dos técnicos e polo tanto, pois, temos claro que vamos a votar sobre este documento. Ben, eu creo que despois de ler os informes das sentenzas, é que eu creo que o que falla non é a cuestión de ser abogado, non é a cuestión da xurídica, eu Agustín, digo en serio, con todo o respeto, o que che falla é a comprensión lectora. Si, home, sí, pero que mira, volve a ler, primeira sentenza que lees, pero, permíteme, eu non te interrumpín, agora é o meu turno. Primeiro, solo é necesario, introduce seguinte, só haberá que a necesidade de, que quere dicir iso? Que se estipulan uns términos legais cando é obrigatorio facer exposicións públicas. Cando é obrigatorio facer exposicións públicas. Non hai ni un só, no que se contemple, é así. Por que concluye eso o xurídico? Por que o concluye? Como? Porque concluye que non se pode. Que non se debe. Que non é obrigatorio. Que non é obrigatorio. Pero por que concluye eso? Pero que non é obrigatorio. Por que o concluye? Pero vamos a ver, pero é que insisto, é que estás lendo e manipulando. No. É que está dicindo que só é necesario. Bueno, pues non. Vale, entonces volve a ler a sentenza. A ver, a número 1, empeza. Pues empeza. Pero está aí, pero lea a número 1. Dice ou non dice, só será necesario. Polo tanto, non hai ni un... Permítese. Gracias. Só hai un caso, o sea, só o que se está falando é de que non hai ni un só motivo que che impida facer unha nova exposición pública. E acabas de lelo ti. Acabas de lelo ti nas túas propias sentenzas, sí. E se volves a ler, só é necesario, empezaba a primeira. Sí, bueno, en todo caso, é igual. E nós creemos que hai cuestións que están por riba, digamos, do que se debe facer, que non, que é o respeto á veciñanza e o respeto á transparencia. Non hai ni un só motivo que impidise facer un avance de PEXON, que impedise ter reunións cos veciños, que impedise chegar a acordos cos grupos de oposición, que impedise responder ás alegacións en tempo. Non hai nada que o impida, nada. Sabedes que o que non impide? O voso interese. En tratar de que isto pasase de puntillas sen que ninguén se enterase moi ben como, bueno, esa é a nosa opinión e así o dicimos. En todo caso, por ir por partes, é que nós temos moi claro en que separar o que o debate político do que o debate legal. Eu non teño ningunha dúbida que algunhas das cuestións que están pintadas nestes mapas traspasaron todo o trámite legal, que é absolutamente legal. Eu non o dubido. Igual que tampouco dubido que o teu compañeiro Fernández de Mesa este agora sentado nun consello de administración dunha eléctrica. É legal tamén. Agora, a min pareceme que é unha vergonza. Pareceme que é unha vergonza determinadas cuestións de planificación. É legal? Pois sí. Claro, que íamos facer? Vivimos onde vivimos, temos a legalidade que temos. Eu en ningún momento cuestiono a legalidade. Desde logo, se detectamos algunha ilegalidade non teñas ninguna dúbida, non teñas ninguna dúbida. Pero a cuestión é que aquí non estamos tendo un debate legal, estamos tendo un debate político. E nós creemos que hai cuestións que dubidamos da legalidade de que se fagan determinadas actuacións en determinadas propiedades, en determinados planos. Pois non, legalmente podedes facer, sí. Igual que vos poñedes moitas outras cuestións que facedes, que son legais, sí, son morais, non? Non. E os veciños creo que non se merecen iso. Entón, o debate que estamos dando aquí é un debate político. Non un debate. O de desviar a atención sempre a outros eidos é que seguimos co de sempre. A culpa ahora xa tamén vai acabar sendo dos xulgados. Asesoría xurídica, funcionarios, equipo redactor, e agora tamén dos... Pero, por favor, que algo pintaredes vos, digo eu. Ou deberíades, polo menos. Non se pode estar constantemente desviando a atención. Pa que estades?
Para que estades? De verdade que un grupo de goberno que trata de elaborar un plan de urbanismo non é capaz de sentarse cos veciños e despois non imos facer demagoxia. Claro que hai cuestións que nun plan de urbanismo poden ser mellor, peor, non vai a deixar todo o mundo contento, iso é evidente. E sabémolo todos. Pero hai que ter a intención de chegar a acordos. Hai que tela. Hai que pintar nos planos. Pero, por favor, cantas veces se nos chamou a nós para participar nunha sola xuntanza co grupo de goberno? Cantas veces? Dille aos veciños. Como? Cantas veces se nos chamou do grupo... Como? Nos fixamos... Non, fixemos alegacións. Fixemos alegacións. Fixemos planos, pero en todo caso... Como? Non, si, moitas, Alegacións, si, plano ni un. Non, sobre plano, de moitos veciños. De feito, mira... Propostas, digo propostas. Mira, propostas... Propostas, pero moitísimas en todos os veciños. Repasa as alegacións sobre plano. E as propostas, non teñas ninguna dúbida que se nos dá a documentación a 3 meses e que se nos dice que a nosa maneira de contribuir neste pexón é vía alegacións, pois, lóxicamente, sinto. Pero aí non. Non, a posibilidade. Como unha posibilidade? Non, posibilidade, si, moitas. Claro, si. É dicir, a posibilidade de que se faga xustiza neste país é porque podes denunciar a outro. Si, señor, menudo argumento dun alcalde. Menudo argumento dun alcalde. Que se lle diga que os veciños... Que se lle diga aos veciños que a única posibilidade que teñen de participar é presentando alegacións. Si, señor. Si, señor. Iso como dicir que a un vecino... Pero, por favor, non é de verdade, por favor, non te poñas nervioso. Tranquilízate, deixa de interrumpir constantemente. Deixa de interrumpir constantemente, de verdade. É que senón perdemos o fío, e creo que ademais é unha imaxe moi pouco edificante, e moito máis cando vende un alcalde. En todo caso, a cuestión dos veciños. Non pode ser que a única maneira que se dé de participar sexa vía alegacións e que despois nin sequera lle contestemos. Que pretendías? Que nos presentamos planos vía alegacións e que despois botemos 2 anos e non se contesta nada? Cando por parte deste grupo de goberno ni unha soa vez, ni unha, se chamou os grupos da oposición, a pesar de que representamos a máis veciños que o propio goberno, para decir que é o que se quere facer. Intentamos facer algo entre todos. Intentamos a pensar un pouquiño máis nos veciños e nas veciñas, un pouquiño máis no concello e un pouquiño menos en vos mesmos. Nunca se fixo. Nunca. E puideches. Igual que puideches contestar as alegacións dos veciños, e igual que puideches facer unha exposición pública aos veciños. Non o dubido. Xa non teño dúbida que convocando os plenos a 1 da tarde te cumples a lei. Non teño dúbida. É legal absolutamente. Ora, estarlle ocasionando problemas a compañeros meus. No persoal. E nin sequera te dignaches a ter unha xuntanza. Entón, legal é? Si, é legal. É legal que convoques a 1 da tarde. Ora, a mí me parece, sabes o que? Unha gamberrada. E como é unha gamberrada, dígocho. E sería un cínico se non che... Se non che dices, non, eu falo de chegar a un acordo. Nunha xuntanza. Chegar a un acordo. Algo que resulta tan alleo. Negociar, chegar a acordos, participar, esas cousas que fai a xente normal. Esas cousas. Hai un acordo, en todo caso. Pero en todo caso, ali hai, sí, pero hai un acordo. Pero ali hai un acordo, pero en todo caso. Pero mira, pero digoche moi claro, a nós interesa no Soutomaior. Eu sei que a ti te interesa igual Redondela, a Ramón Ángel igual lle interesa Pontevedra, porque ti vives en Redondela e Ramón Ángel vive en Pontevedra. Pero resulta, non teño dúbida, claro que sí. Entonces, pero que nos vivimos en Soutomaior, e o que nos preocupa é Soutomaior. Por certo, por seguir co fío, é curioso, verdad? Cando estabas falando que estabas encantado de que a xente viñese a vivir a Vila Dormitorio, que a xente viñese de outros concellos a vivir, bueno, pois a viñese a Soutomaior a vivir para aquí. E ojo, va, dirías, predica co exemplo. O mesmo que lle pides aos demais veciños, que estás encantado de que veñan, pois non estaría de máis. Pero en todo caso, a cuestión aquí unha Vila Dormitorio, pero será posible que teña interrupcións constantes? Non xa sei. Pero, por favor, non te poñas nervioso, deixa falar ti falar. Fixeches a túa exposición, deixanos acabar. En todo caso, pois limítame do tempo.
Pero, por favor, non estés interrumpindo constantemente. De verdad que dá unha imaxe... A mí, fíxate, que ainda que discrepe contigo no político, non me gusta que deas esa imaxe dentro dos veciños. Por lo tanto, por favor, nada, é unha atención que teño con toda a xente. Por lo tanto, a cuestión é unha vila dormitorio sacrifica a cuestións, a sectores productivos que son fundamentais, como é o pequeno comercio. Vímoslo ver nesta campaña Nadal. En todo caso, nós entendemos que ese de ninguna maneira pode ser o modelo deste Concello. E nós, por lo tanto, non podemos aprobar un pexón neste estado. Pero, por ir rematando, hai unha cuestión que hai alegacións que se contemplan, están, pues, por exemplo, que algún veciño que está padecendo a situación no que ten que ver coas negociacións xunta a Concello. Vou dicir un caso moi evidente, porque ademais é todo vivo. Na rúa de Valmonte hai un cambio de alineación despois de aceptarse as alegacións que fixeron 20 tantos veciños e que se encargaron unha superficie urbana non consolidada, e en cambio despois o que se fixo moitos veciños, non é un caso que afortunadamente aí, pero que se lle un cambio desa alineación, pois que lle fastidia as parcelas a algúns veciños. Por poñer, o sea, podemos falar destes de centos, pero digo porque hai aquí algún dos veciños interesados. Entonces, un cambio de alineación entre unha propiedade da Xunta, como é o Colexio Padre Entroiteiro, que non respetaba as alineacións, é unha propiedade de veciños de Soutomaior que están de Arcade, que están aquí hoxe. En todo caso, aí, ante un debate entre o interese da Xunta e o interese dos veciños, sabedes o que va a desaprobar hoxe? O interese da Xunta. Sabedes que, máis, que houvese aí a alineación que está marcada, que estaba antes, que a lógica de outra banda, eixo, 5 metros a cada lado, mas non, e vades a ter un impacto importante en parcelas de veciños con nomes e apelidos, mirándolles os ollos, o que te decía antes. Entón, esas cuestións, cando hai que exercer de alcalde, é exercer en defensa dos teus veciños, e non en defensa do Partido Popular. É iso que me refiro. Iso é legal? Sí, pero é unha legalidade que facedes vos, en a que nós, de ninguna maneira, imos a participar. Nós, pola nosa banda, insistir, despois se hai unha contrarréplica aí o veremos, nós creemos que este plan de urbanismo, dende o primeiro momento, non foi digno da nosa veciñanza, e desde logo non foi un plan de urbanismo que poidamos darle o noso visto e prace, nin que poidamos entender como positivo, porque foi feito a espalda do veciño. Insisto, cando se nos queira chamar para isto ou para calquera cousa, estaremos. Cando teñades a ben o grupo de goberno respetar aos grupos de oposición, porque simplemente somos persoas que, de verdade, non temos cornos en rabo, simplemente discrepamos de vos. E creo que non merecemos algunhas das actitudes que estades tendo e que están tendo impacto no persoal. Non o merecemos. E despois creo que hai cuestións que, respecto ao plan de urbanismo, que cando se queira fomentar a participación da veciñanza, fomentar a participación destes grupos de oposición e facer deste goberno un lugar máis democrático, sen dúbida estaremos codo con quen faga falta, mentras que iramos seguir con actitudes ao noso xuizo antidemocráticas e impropias deste tempo para mostra a aprobación no seu primeiro momento deste pexón, sinto, pero con nós non contedes. Moi ben, que definitivamente non estou de acordo, por suposto, non podo compartir o que veis da opacidade e desas cousas todas. Este é un concello absolutamente democrático como todos, con distintos puntos de vista, por suposto, porque senón non teria sentido, porque se estuver de sei non se fuera sentido, pero que, por suposto, como dixen antes, respetamos a legalidade e o sentido común tamén. O sentido común tamén. É dicir que, bueno, non somos perfectos, por suposto, somos humanos, hai outros que parecen perfectos e que nunca fallan. Nós sí, que reconocemos, pero en todo caso, bueno, pois tratamos de fazer as cousas o mellor posible. E esa é o que tratamos. O tema que nos ten aquí, en contra, hai abstencións, nada, e a favor, vamos a restar. Moi ben, moitas gracias.